Bueno, mentras coloca o pendrive Rafa, pois dou paso ao seguinte conferenciante, que é Manuel Arias Rodil, que é tamén da Universidade de Santiago de Compostela. A súa presentación titúlase Aplicacións de R na xestión forestal. Ben, hola a todos, son Manuel Arias Rodil. Aquí nesta presentación vou falar un pouco da nosa experiencia desenvolvendo ferramentas para a xestión forestal. Aquí está o meu director de tese, Ulises Díaz Aranda, tamén da Universidade de Santiago de Compostela, do campus de Lugo. Vamos falar un pouco da experiencia que tivemos con R, desenvolvendo diferentes ferramentas para a xestión forestal e diferentes aspectos. Ben, para comenzar, falaremos de que a xestión forestal require de información cuantitativa e a entidade básica de xestión é o RODAL. O RODAL, que denomínase a parte de monte que é uniforme en canto a especie ou grupo de especies principais, idade, calidade e estado. A xestión forestal apoiase en dous pilares fundamentales, que é, por unha parte, coñecer o estado actual da masa forestal, que se pode obter a través dun inventario, e a predicción do crecemento, que se pode levar a cabo mediante modelos. Ben, falando destes dous aspectos, inventario e modelización, primeiro, o obxectivo do inventario é coñecer os recursos existentes no monte, e para iso realizase unha estratificación e unha mostraxe. Imaginemos, por exemplo, que temos o monte da imaxe, que está delimitado polas liñas vermellas, e despois estratifícase de acordo a grupos de especie ou grupos de idade, e despois realizase unha mostraxe con parcelas dunha determinada superficie nas que se miden todos os árbores. Podense medir tanto o grosor como a altura das árbores. Ben, unha vez que temos esta información, podemos, por unha parte, realizar o axuste de ecuacións locais, por exemplo, de altura fronte a diámetro, que nos permite predicir a altura de cada árbore en función do seu diámetro, e para isto empregamos a función para modelos non lineais de R, que é NLS. Outra parte do inventario consiste na agregación de variables que están tomadas a nivel árbore, e podemos estar interesados en agregalas a nivel parcela, estrato ou monte. Aquí presentamos un exemplo de algo que tivemos que facer para o módulo de procesamento do sistema de planeamento forestal para os bosques templados de México, e aproveitando esta ocasión, probamos diferentes alternativas. Teño que dicir neste punto que probamos diferentes alternativas, ainda que non probamos o de PLIR que foi mencionado antes aquí pola compañeira, porque daquela ainda non estaba dispoñible ese paquete. En principio probamos a función by, que está no paquete base, a combinación das funcións split máis lapply, é dicir, dividir o data frame por grupos e despois aplicar unha determinada función para resumir variables e volver a agregar esa información. Despois os paquetes PLIR, que é o predecesor do dplir, data table, o SQLDF, que permite o emprego da sintaxis de SQL en R, e o paquete do by. A continuación presento uns gráficos que son resultado de varios experimentos que fixemos con datos simulados. Cada panel representa o número de observacións e despois o eixe X simplemente representa o número de grupos que había en proporción ao número total de observacións. Vemos que, por exemplo, tanto o by como o split máis lapply ou o paquete PLIR, xa con observacións con 100.000 observacións, vese que hai unha diferencia moi grande con respecto ao data table, SQLDF ou o paquete do by. Entón, eliminamos esas tres alternativas e probamos para un número maior de observacións as outras tres, que serían o data table, o SQLDF e o paquete do by. Aquí podemos ver o que fixemos para esas últimas tres alternativas. O paquete do by parece que descartámoslo porque iba un pouco peor que estes dous, e despois vimos dous comportamentos, vimos un comportamento diferente para data table e SQLDF, que os resumo na seguinte diapositiva. Por unha parte, o SQLDF vimos que iba ben cando o número de grupos que había é alto con relación ao número de observacións que se ten, en torno a cando
o número de grupos é maior de un 15 ou un 20%, sería mellor emplear SQLDF, e en cambio, cando esta porcentaxe é menor do 15-20%, empregamos Data Table. Dadas as características dos inventarios forestais, para o noso caso, para o procesado de datos de inventario, recomendamos o emprego do paquete Data Table, e é o que empregamos asiduamente. Ben, agora vou a pasar á parte de modelización. Para empezar, dicir que un modelo é simplemente unha abstracción simplificada de realidade. Esta realidade ben poden ser árbores ou rodais, que eran aquel conxunto de árbores que comparten as características comuns. E o sistema forestal está caracterizado por... A evolución do sistema forestal está caracterizado por unha evolución natural, que é o seu crecemento, mortalidade, e uns cambios instantáneos que poden vir que veñen causados pola intervención humana, como, por exemplo, aquí no gráfico da esquerda, simplemente é un gráfico do número de árboles fronte á idade, vese como vai descendendo pola mortalidade, e pois en determinados puntos realízanse cortas intermedias, que son as liñas vermellas, non sei se se poden observar. E no gráfico da dereita sería o volume frente á idade, onde se pode ver que vai crecendo o volume das árbores ao longo do tempo, en determinados puntos que corresponden cas cortas que dixen anteriormente, redúcese ese volumen, resultado de extraer algúns árbores que son, pois, que están enfermos ou mortos ou que teñen unha mala formación, para deixar espacio para que medren o resto das árbores en grosor. Ben, como resultado desta modelización, primeiro vou explicar un modelo dinámico de Rodal, que sería axeitado para explicar a evolución do sistema forestal, como presentei antes. Pois, comúnmente o Rodal caracterízase por unhas variables de estado, empreganse unhas funcións de transición que permiten proxectar esa información. Permiten proxectar a información atra un momento, por exemplo, ata un segundo instante, e despois, a través das funcións de saídas, podemos obter en cada momento ben o volume, ben a biomasa ou ben a cantidad de carbono, e por diferencia obter o crecemento. Ben, nos axustando o modelo dinámico do Rodal podemos obter, pois, por exemplo, isto sería un exemplo, os gráficos para o desenvolvemento de funcións de transición, onde se ven en gris os datos, as observacións que tomamos en campo, e as liñas en negro serían os modelos desenvolvidos, e despois isto sería un exemplo dunha función de saída que nos permitiría obter o volume das árbores. Para isto empregamos diferentes ferramentas de R. Por unha parte, a función que xa comentamos antes, NLS, que é recomendable para axuste de ecuacións non lineais, o paquete SystemFit, que permite o axuste simultáneo, ben de ecuacións lineais ou de ecuacións non lineais. Aquí tivemos que, para realizar o axuste simultáneo, tivemos que facer unha pequena modificación sobre a función que había para poder acadar a converxencia, e permite que o código do SystemFit fora aberto, por eso pudemos meter man nese código e poder modificalo ao noso antollo, entre comillas. E despois outro paquete que é o NLME, que se pode empregar para o axuste de modelos mixtos, tanto de modelos lineais como non lineais. E, pasamos, unha vez que dispoñemos deste modelo, pasamos a unha segunda parte que estamos últimamente desenvolvendo, que é a da simulación e optimización. Ben, unha vez que temos este modelo dinámico, podémoslo implementar en R, co que podemos obter un simulador. O modelo dinámico simplemente prediciría a evolución natural da masa forestal, e no simulador tamén incluiríamos as intervencións humanas que nos desexáramos, como as cortas que mencionaba anteriormente. Cada unha das componentes do modelo dinámico metémolas como funcións separadas definidas por nós en R, e este simulador recibe como variables de entrada, por unha parte, as condicións iniciais do Rodal. Por outra parte, o programa se vehículo a aplicar, é dicir, o número, o momento, o tipo e a intensidade das cortas a realizar. Na súa implementación, probamos o paradigma funcional,
E tamén probábamos o paradigma orientado a obxectos, tanto con clases S3 e con clases S4, aínda que como máis comúnmente utilizado en R parece ser que o paradigma funcional e dada a dimensión do simulador que queríamos implementar, pareceu-nos axeitado seguir pola vía do paradigma funcional. E ben, unha vez que temos este simulador, permitiríanos optimizar a xestión. Esta xestión poderíase optimizar a nivel rodal, que sería simplemente a de un rodal unha parte do terreo sin ter en conta a das especies ou rodales que hai ao seu redor, e a do monte, que consistiría en xestionar conxuntamente todos os rodais que forman parte dun monte. Primeiro, a optimización a nivel rodal simplemente consiste en optimizar de acordo a diferentes obxectivos, xa poden ser económicos, paisaxísticos, de conservación, o que mencionábamos antes, o número, momento, tipo e intensidade desas cortas intermedias e a final. Para isto probamos diferentes algoritmos, como poden ser o de búsqueda en profundidade, Hook-Gibbs ou métodos basados en poboación de solucións. Estos algoritmos todos implementámoslos en R, aínda que existen diferentes funcións e paquetes que poden ser empregados. Por exemplo, Optin, que ten o algoritmo de Nelder-Mead por defecto, ou, por exemplo, o paquete de Foptin, que ten o Hook-Gibbs e o Nelder-Mead. De feito, a función que empregamos para o Hook-Gibbs é original de Foptin, aínda que modificámola para o noso caso. E despois o de Optin, que é inclúe o algoritmo de evolución diferencial. Este é un exemplo do que obteríamos ca optimización a nivel rodal. Cada panel representa diferentes condicións iniciais de rodal. Cada liña que se ve con diferente trazo é unha tasa de desconto, e aquí simplemente se pode ver como evoluciona o rodal en cada unha dos programas helvícolas óptimos para cada un dos rodais e cada unha das tasas de desconto, en que momento sería óptimo realizar as cortas e o número de cortas que habría que realizar. Ben, pasamos entón á optimización a nivel monte. Na optimización a nivel monte simplemente consiste na programación tanto no espazo como no tempo das cortas a realizar, por exemplo, nun período de 5 anos ou nun período de 10 anos. Esta programación pode estar suxeita a diferentes restriccións, que poden ser tanto espaciais, como, por exemplo, non cortar todo concentrado nunha zona, como temporais, non cortar en 2 anos consecutivos o mismo rodal, por exemplo. E para isto tamén as técnicas máis utilizadas son, por unha parte, a programación lineal. Menciono aquí o paquete LP-Solve API, aínda que tamén se emplean heurísticos, xa que é un problema combinatorio. Podense emplear desde algoritmos de recocido simulado, que está implementado por defecto na función Optin do paquete base, como algoritmos xenéticos, que se poderían atopar no paquete GA, Busca Tabú, que estaría no paquete Taboo Search, e outros moitos. E ben, a parte destas, digamos, 4 partes: inventario, modelización, optimización, simulación e optimización, tamén nos gustaría falar de algunhas utilidades transversais que vimos de R, que se poden empregar en calquera dos 4 campos que falamos. Por exemplo, a primeira voume referir aos gráficos. Nos empregamos Lattice xa casi dende o principio que empezamos a aprender R. Decatámonos de que a curva de aprendizaxe é un pouco máis empinada que a de outro paquete que é competidor, que é ggplot2, aínda que a favor de Lattice direi que é máis eficiente, moito máis eficiente, máis flexible, unha vez que se ten un certo coñecemento de onde modificar, que parámetros queremos modificar do gráfico. E agora, a continuación, simplemente presento uns exemplos fruto do traballo de un pouco todo o que fomos barrendo con R. Por exemplo, isto sería funcións de distribución empírica. Aquí podes ver un gráfico de un level plot e despois un gráfico de barras con separación de cores por grupos e tamén con a liña. E despois este último
é un que xa metemos tamén nunha publicación, que sería un diagrama de manexo de densidade que permite facilitar a xestión forestal imprimindo simplemente isto, levando as condicións do rodal, poñerse nese gráfico e danos unha indicación de que risco de lume de copas hai ou risco de lume de copas pasivo, lume de copas activo, lume de superficie, bueno, diferentes tipos de lume que consideramos unha vez que empeza o lume na masa. E despois, como plans de futuro, temos facer un paquete de R no que se inclúen varios módulos, que sería, pois, por unha parte, procesado de datos de inventario, despois incluindo prediccións dos modelos, que nos permita tamén a simulación de programas silvícolas, a optimización a nivel rodal e a optimización a nivel monte. Isto facelo para as principais forestais, que permita facelo para as principais especies forestais de Galicia, para as cales xa existen modelos, e tamén consideraremos a inclusión de funcións xenéricas que se podrían empregar tamén para calquera especie e rexión que non tiveran que depender de uns parámetros que foran específicos para esa rexión ou especie. Isto é todo. Aquí simplemente poño unhas referencias e nada máis. Isto é todo. Moitas gracias. Gracias, Manuel. Bueno, non sei se tedes unha pregunta antes do café. Nada, moi interesante a túa charla. Queríache preguntar se estades empregando tamén datos espaciais en R. No. De momento estades traballando únicamente puntual. Sí. Porque R para eso está moi ben, pode ser moi interesante. E despois, hoxe en día, de xeito gratuito, podemos acceder a datos vía satélite que miren moitas características de... Entonces, bueno, a mí o tema pareceme moi interesante. Eso é un aspecto que consideraremos máis adiante, porque, ainda que temos desenvolvida a parte de optimización a nivel rodal, temos máis desenvolvida, estamos avanzando un pouco máis na optimización a nivel monte, e quizás nesa optimización a nivel monte sí que nos interese máis empezar a traballar con datos espaciais. Sí, despois as agregacións típicamente son espaciais, entonces manexando o sea, non sei, entonces manexando os datos de determinado xeito podes traballar a distintas escalas e cousas desas. Sí. Pero moi ben, moi interesante. Vale, moitas gracias. Bueno, iba a facer unha pregunta que era se ibades implementar un paquete en R con todos estes algoritmos. Que se ibades implementar un paquete en R con todos estes algoritmos, pero a resposta é que sí. E o que digo é que o fagades o antes posible porque sería moi interesante para a xente que está aquí na sala en proxectos nos que estamos a traballar. E nada, pois moitas gracias, Manuel. Ok, gracias.